comezan as obras para crear en Martín unha zona sardinada e espazo de aparcamento. Pro outra banda, foron presentadas un total de 25 ofertas para as obras de pavimentación das rúas Fontenova e Alto do Real na parroquia de Castiñeiras, en Ribeira. O Concello de Ribeira informa do inicio dunha nova actuación destinada á reordenación do espazo público no lugar de Martín, unha obra moi agardada pola veciñanza do lugar a efectos de acondicionar e reordenar unha zona adquirida polo Concello na beira da Estrada 7308, co fin de poder ser utilizada como aparcamento e zona sardinada de esparcemento. Operarios da empresa Groma Obras SL encárganse da intervención, cuso orzamento ascenda a 34.433 euros. O proxecto técnico elaborado polos servizos municipais inclui a demolición dun muro que linda a coacitada estrada, excavando a parcela para acadar a cota do vial. Deste seito poderás executar unha beira-rúa e unha zona de aparcamento que mellorarán a seguridade viaria, ademais de instalar un colector de augas pluviais. O resto da superficie será asardinada, instalando bancos, céspede e diversas especies besetais. A atuación está financiada polo provincial, ten un prazo de execución de dous meses. Ademais, por outra banda, 25 propostas foron presentadas á actuación consistente na pavimentación das rúas Fontenova e Alto do Real no núcleo de Castiñeiras, segundo o reconto efectuado na apertura de ofertas durante a mesa de contratación. A día de hoxe, as lousas de pedre a que conforman a área de actuación atópanse nun estado deteriorado. Ocasiona reiteradas obras de reparación por parte da Brigada Municipal, razón pola cal se vai estender unha nova pavimentación. A tal efecto, o pavimento actual será demolido, con aproveitamento das lousas de pedra en bo estado e dos adoquins existentes, que serán trasladados ao almacén municipal. A superficie será pavimentada cunha capa de formigón intercalando fransas de lousas de granito. O importe da actuación ascenda a 47.680 euros. O prazo de execución é de tres meses. O investimento está incluído no Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servizos de Competencia Municipal.